Imos coa información deportiva. Tras o parón de Nadal, os equipos da terceira federación volven con forzas. O Boiro verase as caras co Coruña Montañeros, un dos equipos fortes da Liga, mentres que o Noia enfrontarase ao Silva co obxectivo de saír da zona de perigo. Tras o parón de Nadal, aos equipos barbanzáns da terceira federación tocalles volver ao campo para enfrontar novos partidos nunha liga que avanza sen parar. No que concerne ao equipo de Boiro, volve como visitante contra o Coruña Montañeros, equipo que se apostra nun 8º posto na clasificación. Xogarán no campo El Viñagrande este domingo ás 12:15 do mediodía e tentarán seguir pola senda positiva do anterior partido contra o Arosa, algo que os deixou con 3 puntos a maiores e nun 4º posto no taboleiro con 25 puntos. Por outra banda, o Noia tamén busca sumar. No seu último encontro, os barbanzas disputáronse contra o Céltica, contra quenes, a pesar de impoñerse, non lograron vencer, acadando uns resultados finais de 1-0. Ao contrario que os boirenses, os de Noia competirán como anfitrións no Julio Mato contra o Silva, rival que se atopa na última posición no tabuleiro con 10 puntos, e aos cales o club de Noia sorpasa con 2 puntos máis. Ambos buscarán seguir crecendo e sumando puntos para así adiantar postos nunha liga que parece complicarse por momentos.